Da colección persoal de Rafael Sánchez García nace a exposición de libros pop-up. Os pop-up books, que se chaman, son eses libros que son perfectamente despregables e podemos velos en tres dimensións, en 3D, troquelados, e podemos velos como se foran parte da realidade. Bueno, decir que este tipo de libros úsase moito na colección infantil, pero que foi dende o século XIII cando se empezan a iniciar esta transformacións dun produto destinado exclusivamente aos nenos. Foi moi empregado na época medieval para dar coñecementos de medicina e de física. E tamén, por suposto, a partir da imprenta de Gutenberg, pois sí que xa naceu máis destinado a nenos. Bueno, estos son auténticas construcións en papel e en cartón que poden facer as delicias dos rapacillos incluso no momento da construcción. Todo este mundo, todo este tipo de construccións que nos recordan a eses textos medievais e todo este tipo laberínticos, profundidade dos superheróis que tanto lles gusta aos nosos nenos. Abrindo portas, xerando dimensións diferentes, podendo entrar, podendo sair e podendo cambiar a realidade física a este formato. Aquí temos tamén os que serían esas de aventuras, aviadores e todos estes bosques con criaturas do Parque Xurásico, os dinosaurios que lle gustan tanto aos rapaces. Este Parque Xurásico con todas estas criaturas de todo tipo de dinosaurios. Os pterodáctilos, o dinosaurio rex, etc. No 18 houbo un editor inglés que se fixo moi famoso por este tipo de libros e deste formato pop-up. Era incluso moi utilizado por as clases altas de Francia e de Inglaterra. O que pasa é que, bueno, os dereitos de autor quedaron nos libreiros e nos da imprenta. Non eran dos autores precisamente que se quedaron en xente descoñecida. As imprentas máis modernas, as novas técnicas de encartado, os hábitos de lectura que iban cada vez a máis nas clases ricas xa no século XIX fan que estes libros se convertan incluso en motivo de decoración, posto que eran cada vez máis e máis valorados. Esta peza pertencente ao Gran Circo Internacional da Biblioteca Nacional de España é unha obra notable do seu xénero, producida polo famoso ilustrador alemán Lothar Meggendorfer e publicada en 1887 en París. Vai ser no 1932 cando a editorial estadounidense Blue Ribbon Books rexistrou o término pop-up e durante décadas foi a única que comercializou libros móviles baseados en pergamiños medievais con este nome, enfocado no universo dos contos para nenos e coas famosas alianzas de Blue Ribbon como a celebrada con Walt Disney axudaron as historias famosas de Mickey, Minnie e compañía a facerse famosas en todo o mundo. Das tecnoloxías fan que deixemos de saborear e aos nenos lles encante abrir e despregar estes mundos, estes libros, nos que tamén son partícipes de todo este mundo idílico e maravilloso dos seus líderes, dos seus heróis coñecidos, como neste caso o do mesmo Harry Potter, onde eles poden realmente disfrutar deste universo fantástico. E que é a exposición? Aquí, na Biblioteca Nós. Vide a vela.